achicando e que teña que os últimos quizá ser un pouco máis breves, pero, amigo Carlos Barros, pido xa maior concisión para que os servicios do Parlamento non me destituyan da miña condición de coordinador. De acordo, bons días, agradecer tamén a Miguel Mantalices, Santalices, o presidente do Parlamento, a invitación para falar de historia inmediata aquí. Bueno, eu lle decía por teléfono que vai ser moi bonito porque algúns dos que participamos naquela transición facía anos que non nos veíamos, non, décadas, no caso comentaba con Pepe Rivas. A verdade é que vamos coincidir todos no que fixemos, creo que estamos moi satisfeitos, pero con matices. Eu vou expresar tamén o matiz que pode propoñer, que pode aportar o partido que eu representaba naquel entón, que era o Partido Comunista de Galicia, respondendo a dúas preguntas que nos pasou o meu colega e amigo Ramón Villares sobre o que tiñamos que falar, ¿no? Que era decidir a postura de cada partido sobre a autonomía e o proceso autonómico. A mí me parece que o máis importante é o proceso autonómico que leva a un resultado inesperado, decía meu colega e amigo tamén Susto Beramendi. E o resultado máis inesperado é que estando destinados, incluso pola selección do ano 77, a un estatuto de rexión, fomos capaces de conseguir un estatuto de nación, perdón, de nacionalidade, que tal como ven na Constitución do 78. E aí eu non solamente vou falar como protagonista, sino tamén como historiador, porque non o podo evitar. Como se explica ese milagre de que Galicia saliera da transición co mesmo nivel de autonomía que País Vasco e Cataluña? Quero aportar algo a esa explicación. Bueno, primeiro falar do PC. O PC, por tradición marxista, sempre foi moi sensible a cuestión nacional. Na campaña do Estatuto 36 colaboramos activamente co Partido Galeguista, co Partido Socialista, co Partido Republicano. Aquí xa se dixo. Claro, o Estatuto se aprobou en referéndum en xuño de 1936, é dicir, un mes antes do golpe militar. Polo tanto, xa se dixo, non entrou en vigor, a diferencia do que pasou co Estatuto catalán aprobado en 1932 e co Estatuto vasco aprobado tamén no ano 1936, pero que tivo unha vixencia de 8 meses, os que tardou Franco en ocupar Euskadi, ¿no? Por lo tanto, a nosa situación é moi, moi diferente, porque o feito de que non entrara en vigor o Estatuto de Autonomía de 1936 dificultou 40 anos despois que fora entendible por unha gran parte dos galegos que era eso da autonomía, e se reflexou no resultado do referéndum de 1980. Bueno, dentro do PCA, que é un partido de marco estatal, se creou no ano 1968, fundamos na clandestinidade en 1968 o Partido Comunista de Galicia. O PCE xa o fixera, no caso de Cataluña, pois fundindo o Partido Comunista e o Partido Socialista no Partido Socialista Unificado de Cataluña en xullo de 1936, uns días despois do golpe militar. Incluso anteriormente, no ano 1935, se creou o Partido Comunista de Euskadi. Nos chegamos moito despois a organizarnos como Partido Galego, como Partido Comunista de Galicia, nun proceso de galeguización que durou, digamos, unha década, e que, de maneira que chegamos á transición con un partido nacional pleno, creo eu, nacional galego pleno para poder aportar a transición do Estado centralista ao Estado autonómico. A nosa galización foi no nome, pero non solamente nas estructuras e tamén no pensamento político, porque asumimos do galeguismo histórico moitos dos seus planteamentos. O que fixemos nós, o fixeron os restantes partidos
pois 10 anos despois, moitos máis ou menos na transición. Existe o PS, se formou PSDG, PSOE, e logo incluso o Partido AP de Galicia, pero despois o Partido Popular de Galicia. É dicir, é un proceso que no noso caso antecede a conquista da autonomía, pero que a propia autonomía de Galicia pois obriga, non? E se crearon partidos galegos. Eu entendín como o que Paco quiso decir, non? De partidos de ámbito estatal, pero bueno, o PSOE tamén era un partido galego, como o PSDG, que cando se deu todas esas negociaciones, esas loitas para a conquista da autonomía entre o ano 1977 e 1979, sei que él está de acordo tamén. Bueno, creo que todos os que participamos no Estatuto de 36, Partido Galeguista, PSOE, nos estivemos defendendo, ás veces moi en solitario, o Estatuto de 36 como referencia histórica para justificar e argumentar o dereito ao autogoverno de Galicia na transición. No? Logo, no franquismo, creo que hai consenso entre os historiadores, un consenso amplo sobre a hexemonía do Partido Comunista no antifranquismo, no? Na clandestinidade, sobre todo nos movimentos sociais e moi especialmente o movimento obrero e o movimento estudiantil. O Partido Comunista de Galicia tiña enorme influencia, como sabemos, ese é un dato objetivo, pois no movimento obreiro, en Vigo, en Ferrol, no movimento estudiantil, en Santiago, que, como sabedes, foi enormemente importante, e en 1968 foi incluso anterior ao mayo francés. Unha das cousas que fixemos é introducir nesos movimentos sociales democráticos, antifranquistas, o tema da autonomía. Ao final, nos anos 70, aínda na clandestinidade, o berro máis utilizado, sobre todo nas nacionalidades históricas, pero tamén logo noutras comunidades autónomas, como Andalucía, era liberdade, amnistía, estatuto de autonomía. Creo que aí aportamos moito pola nosa banda e outros que participaban nesos movimentos sociais. Logo, na transición, o Partido Comunista de Galicia, eu podo decir que, e demostrar, que pusemos, ao igual que as comisións obreiras, ao servicio do movimento democrático e autonomista, toda a nosa experiencia política, que no plano da clandestinidade era moi anterior e prácticamente continua dende o final da Guerra Civil e a transición, toda a nosa capacidade de movilización, que foi fundamental para logo celebrar os 4 de Nadal, e toda a nosa organización, porque éramos o partido máis implantado na clandestinidade. Para sacrificio de seus propios militantes e por unha razón moi simple, porque os que queríamos loitar frontalmente e non solamente en cenáculos coa dictadura, pois nos arrimábamos ao Partido Comunista, que era o que lle facía frente á dictadura e sufría o coste de represión en compensación, pero mereceu a pena, pensamos moitos de nós. Eu entrei no Partido Comunista de España, na Universidade de Madrid, no ano 1967, logo, como decía, pasamos a formar o Partido Comunista de Galicia aquí no ano 68, nun castelo en Francia, coa presencia de dirigentes históricos, Santiago Álvarez, Enrique Lister e outros galegos do Partido Comunista de España. A implantación era, por exemplo, en Vigo tiñamos 800 militantes durante a transición. Por lo tanto, tiñamos unha responsabilidade colectiva de aportar toda esa capacidade organizativa, política, de mobilización a algo que para nós era prioritario, a conquista de liberdades políticas e nacionais en España. ¿No? E vehiculamos, digamos, esa aportación de experiencia de loita, de mobilización organizativa a través das plataformas democráticas nas que participamos todos os que estamos aquí, bueno, salvo con excepción da Alianza Popular, me refiro a Xunta Democrática de Galicia e logo a Taboa Democrática de Galicia, que era que incluiu ao PSOE nesa unidade
das forzas democráticas de oposición, onde estábamos xente de esquerda e onde estaba tamén xente de centro e máis conservadora. E un sector do galeguismo histórico que para nada eu creo que se pode subestimar. Porque o papel xogado por García Sabel, Valentín Paz Andrade e outros foi, sobre todo o caso de Paz Andrade, foi fundamental para que o bello partido galeguista estivera presente na movilización do povo galego pola autonomía. De feito, tamén estuvemos xuntos, os mesmos das plataformas, con algúns engadidos, sobre todo do galeguismo histórico, na coordinadoras do 4 de Nadal. E un dos éxitos maiores foi que Valentín Paz Andrade, nomeado pola Táboa Democrática de Galicia, estivera na Comisión dos Nove, que en decembro de 1976 se reuniu con Suárez nos comenzos do proceso de transición, da parte negociadora do proceso de transición da dictadura a democracia. Valentín redactou un informe de un pouco dando contas do seu traballo nesa Comisión dos Nove, onde decía dúas cousas que son, ou porque son descoñecidas, pois está publicado, publicou o informe Carlos Fernández, non? E non se lle dá importancia ninguna, en detrimento de ese sector do galeguismo que viña directamente do partido de Castelao e que tanto aportou nesa transición, non só a través do partido galeguista, sino a través das individualidades históricas. E Valentín dixo que planteou dúas cousas. Primeiro, que se chamara Xunta de Galicia o órgano de poder autonómico, como se fixo un ano despois. E a outra cousa é que Galicia tivera o mesmo nivel de autonomía que Euskadi e Cataluña, o cual foi, digamos, algo animado por todos nós e o motivo principal, sobre todo no ano 1979, para conseguir para que Galicia conseguira un estatuto de primeiro nivel, e iso xa planteou Valentín Paz Andrade, que despois, bueno, foi senador uns anos, pero non ingresou en ningún dos partidos que se movían naquel momento, polo tanto, iso pode ser unha explicación de que a súa aportación quedara un pouco diluída, non? En fin, de toda esta aportación do Partido Comunista de Galicia, na parte da movilización e logo tamén na parte da negociación, en fin, estamos tremendamente orgullosos dos resultados. Eu creo que sin adxudicárnoslos nin a nivel personal nin a nivel de partido, non? En absoluto, porque foi obviamente obra de todos e nos aportamos o que mellor tiñamos, que foi a capacidade de movilización, a experiencia política, etc. Bueno, eu despois, nos anos 80, volvín á universidade. Logo, sobre o proceso autonómico, celebrar que fóramos capaces de chegar a ese consenso de primeiro nivel a través do consenso entre a esquerda, o centro e a dereita, entre os partidos galeguistas e partidos non galeguistas. Foi un enorme éxito e o demostra que durou, ese estatuto durou 40 anos, que, desde o punto de vista histórico, un período de autogoverno tremendamente prolongado, tremendamente importante, se me permitides decir, desde os Irmandiños e a Xunta Xeral do Reino de Galicia que crearon no ano 1467, que é o antecedente máis antigo, non as Xuntas do Reino de Galicia da Xunta actual. En fin, obviamente, 40 anos co mesmo texto para organizarse autónomamente, pois que quere decir? Que o texto, en boas medidas, está superado pola realidad, non? Pero creo que ven despois outra mesa redonda onde vai falar deste tema, ainda pendente, da reforma do Estatuto. Gallados partidos esteades en condicións de chegar ao mesmo grado de consenso que chegamos nos para ter para actualización do Estatuto de Autonomía.
Do que estou máis sorprendido, do que leín, do que repasei para preparar esta intervención, e antes disso, o 14 de Nadal, que tivemos a través dunha conferencia miña un acto realmente reivindicativo do que foi o 14 de Nadal en Vigo, hai pouco. E estou sorprendido, non solamente como protagonista, que me parece que desminte os feitos, non? Sino tamén como historiador, de que se escribe, que estea tan esquecido o papel da movilización dos galegos na consecución da autonomía. É dicir, as manifestacións que se fixeron. Se nomean porque é un dato que está aí, é un elemento descritivo, pero creo que é máis que iso, é un elemento explicativo de por que chegamos a ter un estatuto de nacionalidade. É un elemento explicativo. E, nese sentido, é un esquecemento solamente... Ten como excepción algún xornalista, como Marcos Pérez Pena, que fixo a tese de doutoramento sobre a prensa na transición, e subraya eso, e algúns outros. E é como se nos houbéramos esquecido. Todos participamos nos 4 de Nadal, os que estamos aquí, é como se nos houbéramos esquecido. E iso é un problema político, porque as institucións necesitan saber da súa orixen social, nun momento en que por parte da sociedade se marca moita distancia con esas institucións. A xente ten que saber de onde ven a democracia e de onde ven a autonomía. É dicir, Paco decía, bueno, el pueblo español es el que determina el resultado constitucional. Creo que podemos decir, o pobo galego é quen determina o resultado do proceso autonómico a través da súa movilización. Xa o dixo Luís, claro, resulta que as forzas extraparlamentarias somos quenes andamos a decir estas cousas. Xa dixo Luís que foi unha manifestación máis grande da historia de Galicia. Entre as dúas, pois 500.000, 600.000, en fin, moi importante. O 4 de Nadal de 1977 é o que explica, en último término, que na Constitución de 1978, Galicia estea no que no artículo 2 se chama nacionalidades históricas e, polo tanto, porque ambos feitos están vinculados, teña a posibilidad de acceso rápido a través do artículo 151 que tiñan, que estaba xa admitida para Cataluña e o País Vasco. Por tanto, foi unha manifestación enorme e moi exitosa, porque nos moveu a todos. O 4 de Nadal de 1979, contra o Aldrase e a disposición transitoria terceira da Comisión Constitucional, logrou o gran, a través dos pactos do Estado, pero previamente, gracias á movilización social, logrou que tivéramos o mesmo grado de competencias que Cataluña e País Vasco, a través do pacto do Estado, pero que a primeira victoria do 4 de Nadal de 1979 é conseguir que as forzas extraparlamentarias que tiñamos unha representatividade social, non tanto electoral, estuveramos presentes e xogáramos un papel importante na reelaboración do Estatuto de Autonomía. Bueno, eu remato xa ensalzando a capacidade de xestión e de negociación que tiveron os compañeros nosos que estiveron na negociación dende o Estatuto dos 16 ata os pactos do Estal, que, en definitiva, dende o meu punto de vista, lograron algo tan importante como pasar a demanda da rúa a lei estatutaria. Difícil, eso pasa solo en momentos históricos de tremendamente importante. Lembrar a tres que non están entre nós, Anxo Guerreiro, Ceferino Díaz e Meilán Gil. Creo que foi moi importante. A autonomía, sobre todo baseada no Estatuto do 36, que, por certo, co Estatuto actual superamos o que se aprobou no ano 1936. A iniciativa sempre partiu da esquerda e do galeguismo histórico. Pero despois do 4 de Nadal se producen dous cambios, xa se fixou algo de referencia aquí, vou moi rápido, que son importantísimos. En febrero do ano 80, a reunión de Cambados, da que sempre fala José Luis Barreiro, onde Fraga se fai autonomista, pero autonomista
esos de autonomía igual a Euskadi e Cataluña. E logo, en 1981, gaña as eleccións, tuvo moito que ver neso Xosé Luís Barreiro, co lema de Galego como a ti. Eu creo que é a galización do Partido Popular. E logo, en agosto do ano 80, no Grove, se reúne Suárez coa UCD. E aí apoia o sector galeguista contra os sectores da UCD refractarios a recoller esa reivindicación tradicional do galeguismo e da esquerda do Estatuto de Autonomía do 36, onde estaba Pepe Rivas, Milán Gil, Víctor Moro e antes de iso Rosón. Pero é que Suárez fixera xa despois do 4 de Nadal de 1979, antes de que rematara o ano, unhas declaracións que demostran unha sensibilidade enorme respecto ao que pensaba o povo, non en xeneral, non só nos problemas de Estado, sino tamén nos problemas, como neste caso, o problema da nacionalidade galega. Dixo dúas cousas. Primeiro, de que prometo que Galicia vai ter unha autonomía non inferior a Cataluña e o País Vasco. E outra cousa que non deixa de ser curiosa é decir, unha maneira de autocrítica que hai que valorar, porque os partidos les costa moito facer autocrítica. Dixo, cometimos errores psicológicos de presentación, ahora se di erros de comunicación, pero eso foi moi importante, porque desa maneira foi posible o Pacto de Estado, donde a esquerda e o galeguismo pois atopou unha UCD, unha P disposta a asumir as posicións que ao principio podían parecer radicais, pero que foron a misa, como foi o Estatuto de Autonomía, ao mesmo nivel que Euskadi en Cataluña. En fin, o epílogo foi o referéndum, nun día como ese, xa se dixo, houve moi mala campaña, moi apresurada, aos dous meses da aprobación do Estatuto xa estábamos facendo campaña, o espírito do 4 Nadal estuvo abondo ausente, cada partido organizou a campaña pola súa conta, traendo aos líderes de Madrid, Felipe González, Manuel Fraga, Santiago Carrillo, etc., e fixemos moi poucos actos unitarios. Por iso digo que o espírito do 4 de Nadal non estuvo presente, un 72 de abstención é grande. Pero, como din algúns, coa práctica de autonomía, pois moitos se fixeron autonomistas. E ao final foi feliz, e incluso os que votaran non no Estatuto de Autonomía, pois acabaron entrando no proceso autonómico chegaron a formar parte incluso da Xunta de Galicia na época do bipartito. Máis nada.